O Grupo Parlamentario Popular presentou hoxe en Noia, unha das lonxas marisqueiras máis importantes de Galicia, unha proposición non de lei rexistrada no Parlamento Galego a través da que se insta a Xunta a afianzar os traballos de investigación dirixidos a conseguir semente de bivalvos máis resistentes, é dicir, menos vulnerables a pragas, parásitos e predadores. Acompañou non a súa comparecencia o deputado Santiago Freire e o deputado Ramón Santos. E sodes conscientes que no ano 2015 produxose un aumento na produción e nas vendas de marisqueo a través de lonxa, unha produción que incrementouse un 14% e tras superar os 66,5 millóns de euros con 7.500 toneladas vendidas en lonxa. E esta iniciativa que se nos plantexa Xosé Manuel buscando o impulso de iniciativas dirixidas a potenciar a productividade das rías e dos bancos marisqueiros e fundamentalmente pois a afianzar un traballo en investigación de desarrollo e máis tema así que se ven desenvolvendo de cara a conseguir semente de bivalvos resistente a pragas e parásitos. O voceiro do Mar dos Populares Galegos Xosé Manuel Balseiro deu conta da iniciativa. Estos datos dan conta da importancia dun sector no que os profesionais que desenvolven a súa actividade capturan moi diversas especies, entre as que destacan os moluscos bivalvos, neste caso a ameixa fina, a ameixa babosa, o berberecho, a navalla, a ostra, o mixillón e un largo, etc. E o Goberno de Galicia ven traballando con gran interés e gran intensidade na potenciación e na recuperación productiva das rías e dos bancos marisqueiros, xa que logo, como expliquei, serven de sustento para decenas de miles de profesionais, neste caso, do mundo do mar. Esta línea de acción ten moitas manifestacións prácticas que van desde a restauración daquelas zonas con necesidade de recuperación o impulso de iniciativas dirixidas a potenciar a productividade das rías e dos bancos marisqueiros actualmente operativos. Creemos, e por eso estamos hoxe aquí, que esta iniciativa pode contribuir a mellorar o desenvolvemento destas tarefas. Resulta de especial relevancia que os profesionais do marisqueo dispoñan de semente, e, polo tanto, o papel tamén que desempeñan os criadoiros e as sementeiras que se encargan de proporcionala. Explicou as liñas de acción. A iniciativa dice o Parlamento Galego insta a Xunta de Galicia a afianzar o traballo de I+D+I que se ven desenvolvendo de cara a conseguir semente de bivalvos resistentes a pragas, parásitos e predadores e garantir así a disponibilidade de semente en cantidade e calidade capaz de ofrecer mellores garantías de futuro no marisqueo galego. Creemos que estamos nunha zona que podemos sufrir as consecuencias do que con esta semente queremos, non sei se solucionar, pero intentar solucionar na súa posibilidade, e por eso o motivo desta iniciativa que creemos, despois de estudialo a detalle, que é unha iniciativa importante sobre todo para o marisqueo a pé. Este tema debatirase a finais deste mes ou principios do que ven.